Boas compañeiros, neste segundo contido explicaremos a nivel xeral que significa en Drupal crear contido. Que é un contido? Un contido, ou tamén denominándolo nodo, é un elemento informativo que, exactamente igual que un blog, se sitúan nas páxinas web dos centros educativos de forma cronolóxica. Pero en onde? Existen o que se denominan as categorías. As categorías son elementos onde os usuarios que participan na páxina web do proxecto poden colgar os contidos que crean. A modo de metáfora, podemos entender as categorías como estantes de unha gran estantería. Neste caso, proxecto, que ven a ser o vocabulario, viría a ser un contenedor de categorías denominadas termos en Drupal, onde no proceso de crear contido que veremos a continuación, o usuario deberá seleccionar en cantas categorías quere almacenar o contido. Ao curso de prácticas que estamos a utilizar para a creación destes videotutoriais, o usuario, para crear contido, só terá que clicar no menú Crear contido situado no bloque Navegación identificado co seu nome de usuario. Unha vez clicamos en Crear contido, temos acceso aos tipos de contido que o administrador da páxina web do noso centro ten asociados ao noso nome. Neste caso, que é a configuración que se envía aos centros por defecto, temos o contido Historia, Imaxe e Páxina. Debido a que estes videotutoriais son para iniciarse na páxina web, deberemos saber que o 95% das veces que creemos contido en Drupal, usaremos o tipo de contido Páxina. Para crear un tipo de contido Páxina, simplemente temos que clicar no menú Páxina e entraremos no que se denomina a ventana de edición do contido. Unha vez entramos, e a nivel xeral, porque logo nos poderemos parar en cada un dos elementos, o primeiro que temos que facer é darlle un título. Título da páxina de prova. Acto seguido, deberemos seleccionar a categoría na que queremos incluir o contido. Aquí vemos que o rol profe só ten permisos dentro do vocabulario de departamentos, por iso só nos hai departamentos. Se tiveremos máis permisos, aparecerían tantos despregables como vocabularios de categoría tiveremos accesibles. O seguinte elemento que temos que seleccionar, eu selecciono aquí Educación Física, o seguinte elemento que temos que ter en conta é o corpo do contido, que será o lugar indicado para crear texto, inserir imaxes, como podedes ver, un dos elementos importantes no corpo do contido é a barra de enriquecemento de texto, que é a que permite establecer diferentes funcionalidades sobre os elementos que aquí integramos. Esta barra de enriquecemento de texto é susceptible de un vídeo tutorial completo. Simplemente aquí indicar que se pode desactivar clicando neste botón e vedes como desaparece, ou a inversa, habilitando. Unha vez temos creado o corpo do contido, poderemos configurar algún elemento máis da nosa páxina. Aquí aparecen unos tres opcións de configuración. Sabemos que como administradores teríamos moitas máis. A primeira que sería o formato de entrada, que en principio convén deixalo sempre en full HTML. A segunda que sería os axustes da ruta URL, ou tamén denominadas URLs limpas. Aquí, por exemplo, se indicamos contido prova, Drupal construirá a URL rematando neste contido. Non é obligatorio, de non facelo, utilizará un código de nome. Para rematar, poderemos adxuntar ficheiros, pero para isto tamén crearemos un novo tutorial. E finalmente, só nos queda ou botarlle un ollo para ver como quedou o contido clicando en vista previa, ou, se consideramos que o contido xa está listo para ser publicado, clicar en enviar.
este momento o contido ya estaría creado y listo para ser visualizado por cualquiera visitante que entre en la nuestra página. Un saludo.